campo do Valentín, Manolo Campa para a Liga Céltica Galaica. Hai moitos factores que pasan desapercibidos para os arqueólogos e para a arqueoloxía galaica, ou tamén non son tan debidamente investigados, como os corredores das mámoas. Me parece realmente importantísimo que se protexan. Este do campo do Valentín, tanto unha mámoa de corredor, fala por si solo. Nestes momentos está neste estado. Por suposto, non atoparíamos máis que pedras, terra negra o de sempre, pero paga a pena investigalos e facer un estudo das mámoas galaitas, partindo destes corredores moi abondosos para a Galiza antigua. E aún quedan moitos agora, pero realmente están desaparecendo. Igual que os cousos e outros